por respeto a todas vos que estades aí xa sentadas e tamén porque o tempo está moi limitado e non queremos perder absolutamente nada. Entón, eu comezaría dicindo que, lembrándovos algo que xa sabedes, que o cartel de bibliotecas escolares deste curso 2018-2019 leva o título de Poéticas diversas na biblioteca escolar. Na súa presentación dende a Asesoría de Bibliotecas Escolares escribíase: a poesía está por todas partes, o que importa é explorar para descubrila. A biblioteca escolar é un lugar privilexiado para estimular esa mirada que xogue a descubrir a poesía que se agocha nas paisaxes, na música, no cine, nunha noite estrelada, no baile do vento na herba, nos seres minúsculos que só podemos ver a través do microscopio, nesa música que engaiola, nas palabras dos poetas. Cando estaba lendo, estaba me acordando de onte, de Xurxo Mariño, cando xustamente falaba dese peso na herba, non? Desa marca, esa pegada que queda na herba. Tamén se decía: Poéticas diversas convida a solagar as aulas de poesía, a tratar con poetas, a perderlle o medo á metáfora, a xogar coa palabra e coa imaxe ata o ter todo o seu zume, a coñecer a excelente e variada creación poética galega destinada a todas as idades, a permitir que o alumnado galego poña voz e dé a vida á tradición lírica galega, a poesía de Rosalía e de todas e todos os poetas que foron e son. Longa vida a poesía, memoria do mundo, en palabras do poeta Juan Marqués. Estamos... Gracias. Este é un aplauso para a Asesoría de Bibliotecas Escolares e para esa presentación do cartel, tamén acompañada de un texto. Eu creo que vale a pena entrar na página de bibliotecas e ver sempre onde están esas presentacións de cartéis que sempre nos abren unha porta ao mundo para ver como poder utilizalo. Estamos justamente onde tiñamos que estar. A xente do ensino, xente de bibliotecas escolares e poesía. Decía aí un momentiño outro ponente que Rosalía de Castro, Lupe Gómez, a poesía é o ceo. Estamos onde temos que estar. A xente que temos unha determinada idade xa, e os demais, porque o tedes estudado, sabedes que a poesía na literatura infantil e juvenil é algo que costou moito traballo chegar a onde estamos. Dende aqueles poemas de Emilio Pita, no exilio, ata Manuel María e os soños na gaiola, que nos despertaron e que foron ás escolas, a percorrer todas as escolas ao finais dos anos 70, a Pura de Ora Vázquez, Neira Vilas e Anisia Miranda, e moitos outros. Pero eu quería lembrar, por exemplo, a Ana María Fernández, que foi como aquela descuberta da poesía para adolescentes, aquel amar e outros verbos, ou o país de amarnos. Quería lembrar tamén, por exemplo, a Paula Carballeira, que abre para a poesía infantil Positivas, unha nova editorial, unha editorial que tamén traballa a poesía infantil con libros como Conta atrás 1 e Conta atrás 2, pero que tamén abre Galaxia, con Nunca mascotas. Quería lembrar a moitos outros poetas, uns que xa nacen dende a poesía infantil e outros que dende a poesía de adultos se pasan á poesía infantil, como poden ser os Villar, Miro e Rafa, ou Pepe Cácamo, Mariga Campo, Yolanda Castaño, Carlos Negro, etc. Hai unha serie de fitos que temos moi presentes toda a xente que estamos preocupados pola poesía e pola escola, non? Como é, por exemplo, Fran Alonso cando publica Cidades, un libro que inaugura tamén, de algún xeito, o que é a poesía para adolescentes ou para autónomos, pero xa ben maduros. Pero outros fitos foron, por exemplo, as antoloxías, que é algo que moitas veces lle temos como certa manía, pero que as antoloxías nos sirven como unha cata, como cando imos a unha cata de queixos ou unha cata de viños, e nos sirven para probar moitos diferentes e saber cales son os sabores que máis nos gustan, e, polo tanto, despois entrar neses sabores. E entón eu quería lembrar aquí o libro, os nosos versos de Antonio García Teijeiro, que nos abreu moitas portas dentro do que é a poesía infantil, ou o libro dos 100 poemas de Pepe Cácamo e Marisa Núñez, e, sobre todo, o libro de Poetízate, de Fran Alonso. Antoloxías que nos sirven para abrir boca. Pero tamén quero lembrar os premios que se acadaron dende a poesía. O Lazarillo para Ana María Fernández, por Amar e outros verbos, o Nacional de Literatura Infantil e Juvenil, 2017, para Antonio García Teijeiro, por un poemario infantil como Poemar o Mar, o Premio dos Clubs de Lectura para Carlos Negro,
a primeira vez que se dá un premio dentro dos clubs de lectura, un premio para a poesía, pero anteriormente se lle dera unha banda deseñada. Entón, eu aquí teño que facer un inciso e dicirvos o orgullosa que me podo sentir eu das lecturas dos clubs de lectura. Como vos, como coordinadoras e coordinadores dos clubs de lectura, sodes capaces de ir dirixindo as lecturas de alguna maneira, ir suxerindo, ir atraendo, ata que o alumnado lee aquelas cousas que é necesario ler, non? E entón, aí estaba Carlos Negro. Pero tamén estou moi contenta porque a aplicación instantánea de Carlos Negro é un libro que en poesía acada por primeira vez o premio Jules Verne de Xerais. Xa o fixera Gloria Sánchez no premio Merlín con Fafarraios, e que tamén estaba na lista de honra do IBI, pero é ben ir dando pasos. E notamos que a poesía está dando pasos, e pasos moi, moi importantes. Neste momento estamos asistindo a unha irrupción da combinación da poesía con outros campos e con outros ámbitos, non? Como a música, a danza, o audiovisual, a performance, o graffiti, que imos a ver esta tarde con Street Poems de Fran Alonso, a relación coas redes sociais, a aplicación instantánea, por exemplo, de Carlos Negro, a cultura popular en penúltimas tendencias deste mesmo autor, ou a banda deseñada. Acabamos de asistir ao encontro con Yolanda Castaño e ese O puño e a letra, donde se combina a poesía e a banda deseñada. Por lo tanto, estamos nun bo momento en relación á poesía, aínda así, nós queremos de dar máis voltas. Queremos ver por que non se traballa aínda máis a poesía, e ímolo falar aquí. Pero non quero esquecer tampouco o papel das bibliotecas escolares, o papel desas maletas de poesía para infantil e maletas de poesía para secundaria, que andiveron e andan polas escolas de todo o país, abrindo máis campos á poesía. Nin quero esquecer e agradecer páxinas como Son de Poetas ou Orella Vermella, que tamén nos axudan a traballar a poesía dentro dos centros. Ou a irrupción dos CDs, dos libros CDs, que nos trouxeron cando estes momentos en que temos que facer da necesidade de virtude, e cando o prezo da música subiu tanto e había que aplicarlle un IBE distinto, e entonces se inventou casi en Galicia, porque é onde máis desenvolvento está, esa mezcla de libro, CD, música e literatura, música, literatura e ilustración, que nos trouxo tan boas probas, e que unha delas tamén a veremos esta tarde con, bueno, coa nosa cantante, con Uxía. Entón, por que hai dúas mulleres na mesa? Ou por que estamos tres mulleres na mesa? Eu creo que hai que dicilo claramente, as mulleres están moi ligadas á poesía. De feito, cando Fran Alonso escribe este libro, a antoloxía Poetízate da poesía galega, empeza sempre con Rosalía de Castro. En un caso, na primeira edición, remataba o libro con outra poeta, e el decía que tiña que ser así, de unha poeta a outra, con todos os demais polo medio. E remataba ese primeiro libro con Antía Otero. E xustamente eu teño agora aquí a novena edición, e a novena edición remata con Rosalía. Está todo moi pensado e moi ben escollido. Ademais deso, elas as dúas son mulleres que van polas aulas, que van por obradoiros, Rosalía como profesora, pero tamén facendo entradas extraescolares ou complementarias nas escolas, e, polo tanto, eu creo que está moi ben que elas sexan as que nos falan de poesía. E eu teño interese en que se fale de poesía dende a emoción, vale? É dicir, que non botemos para atrás a toda a nosa xente cando falamos de poesía de outra maneira, dunha maneira máis, non sei se oficial, normativa, non sei como chamarle, de reflexión sobre a lingua, non sei como chamarlle. A poesía... Igual non debería decir isto, pero eu teño unha compañeira que estaba nun centro de secundaria onde había algún profesor que estaba publicando, algún profesor escritor que estaba publicando. E, sin embargo, e era profesor de galego. E nun momento determinado, ela nunha titoría
leulles algo a rapazada de Curros Enríquez e os rapaces quedaron anonadados, anonadados porque nunca tuvieran acceso a Curros dentro da súa aula, da materia que lle correspondía. Iso é algo que temos que ter moitísimo cuidado. Simplemente o introduzo como algo que podo demostrar, pero que non quero facer público, simplemente quero que vos faga pensar e que lle dades unha volta, porque xustamente a poesía, pero a lingua, nun país como este, unha lingua minorizada e unha lingua en perigo, moitas veces temos que acceder a ela, atraer, convencer, a través da emoción. E iso consíguese xustamente coa literatura. Bueno, pois vamos a ver. Eu tamén debería decir algo destas dúas mulleres, non? Antía Otero é licenciada en Historia da Arte, na especialidade de Arte Contemporánea, é escritora e actriz, tamén editora, e pode xuntar isto de actriz e arte contemporánea coa poesía. Vai polos centros e todo tipo de espazos, anda a realizar obradoiros, eu diría vos que entrades na súa páxina, porque a min abriume como moitos campos cando puden entrar e ver o que estaba facendo. Tedes no dosier os libros que leva publicados, polo tanto non vou a decilos, e a cambio de non decilos, o que me gustaría lembrar outra relación con outra muller, non? A min, por exemplo, é unha cousa que me alegra moito cada vez que entro na Ánxel Casal e subo un dos pisos e nas escaleiras me vou encontrando cos versos de Antía Otero para referirse a María Miramontes, a muller de Ánxel Casal, e que empezan, é a posición en media espiral da costureira que nos dá nome. A agulla de María Miramontes abriunos unha ventá de teas douradas e soños no prelo, etc. Pero subides as escaleiras, lede Antía e reconfortaredes vos de algún xeito. Rosalía Fernández Rial é licenciada en Filoloxía, doutora en Didáctica das Linguas, Expresión Dramática, outra vez volvemos a combinar ámbitos diferentes, profesora e poeta, e ten a súa tese doutoral que publicou nun libro que nos abre moitos camiños, que é Aulas en Paredes, e que ademais este é un premio á mellor iniciativa bibliográfica da segunda gala do libro galego no ano 2017. Iso quere decir que está moi ben o libro e que está moi recoñecido. Tamén Rosalía nos pode xuntar esos mundos coa música, que tamén é moi, moi interesante. E entón, para comenzar este diálogo, eu quería lembrar que un dos puntos que nos interesa a nós tratar é xustamente unha consideración rápida sobre o tratamento da poesía no contexto educativo, nas aulas, na biblioteca. Está suficientemente tratado, non está, razóns polas que non está, prexuizos que nos teñen aí atados, non? E igual, para eso, hai que ler xustamente o prólogo de Poetízate, cando di: a verdade é que existen moitos tópicos sobre a poesía, que sea un xénero romántico, só apto para as persoas que lles gusta desfollar margaridas silvestres nun prado bucólico, que sea un xénero difícil, que non hai quen lea porque os poetas ninguén os entende, que sea un xénero aburrido que fai que che dea o sono e o libro che cae das mans en canto comezas a ler, que sea un xénero para 3 ou 4 tolos, contados cos dedos das mans, que son os únicos aos que lles gusta, e aínda máis cousas que as malas linguas repiten unha e outra vez. Vamos a entrar con ese tema, se vos parece, vale? E a opinar. Peña, moitísimas gracias por estar aquí. Bueno, vou comezar eu, en tanto que me presentaches antes e un pouco, bueno, antes de nada, moitísimas gracias por convidarnos a estar aquí ás xornadas de bibliotecas escolares de Galicia. Falábamos agora antes de comezar, bueno, nos coñecémonos, tanto Pilar como Rosalía, como eu, entre as tres coñecémonos, sabemos moi ben que é o que facemos e como facemos, e falábamos antes de que o ano pasado estivemos, tanto Rosalía como eu, dando un obradoiro práctico, non? Fora para rapaces e rapazas e para mestres, non? E mestras. E falábamos da oportunidade, non? De ter o ano pasado esa experiencia de poñer en práctica e agora estar aquí un pouco poñendo un pouco riba da mesa, se queredes, aspectos un pouco máis teóricos ou de alguna maneira un pouco máis organizados, non? Sobre o papel.
Preguntaba Pilar un pouco sobre se a poesía se trataba nas aulas, como se trata. Bueno, no meu caso eu non son docente, non? Eu son poeta. Son editora e son poeta e asisto ao longo do ano a moitos centros para impartir, para coordinar obradoiros de creación literaria, pero a mí non me gusta chamarlle obradoiros de creación literaria nin tampouco obradoiros de poesía, porque realmente eu co que traballo, co que sempre traballamos en Apiario é coa palabra, non? A palabra é algo que engloba moito máis, non? Que a poesía, moito máis que a escrita creativa, que poden ser, ás veces, se queredes máis etiquetas, senón o traballo coa palabra. Que significa a palabra e como traballamos coa palabra? E poñer en valor a palabra, non? Para min é algo central, é algo fundamental. Vou a comentar agora algo que logo despois non vou a volver sobre iso, porque a min interésame moito máis traballar sobre o que temos que non sobre o que non temos. É dicir, traballar co que temos e a partir de aí construir. Non son moito da filosofía da queixa. Non son moito desa filosofía, aínda que evidentemente o espírito crítico está todo o rato. Non o abandono, pero non traballar dentro da queixa. En todo caso, si é certo que a experiencia ao longo destes anos de visitas a centros é bastante dispar. No sentido de que asistimos ás veces a centros en donde hai un traballo previo á asistencia da autora, en donde ás veces sobrepasache, non sei se che pasa, Rosalía, pero sobrepasa, é dicir, chegas e atopas, non? Pois dende poemas teus pegados, ata traballos previos que se fixeron, ata proxectos que se fan, non? A través dos textos. Entón, bueno, ves que hai todo ese sedimento, non? E chegas e xa hai, non? Como unha, bueno, xa hai un lugar, non? Moi cálido dende o que traballar. E ás veces tennos pasado que chegas e din, bueno, vine esta chica a daros un curso, non? Eso é así. E pode resultar, pois non sei, queredes un pouco cómico, pero é así. Pero abandonando este outro lado, non? É certo que aqueles centros en donde sí que hai un profesorado comprometido ou polo menos interesado, as experiencias soen ser maravillosas, non? Por que falo de traballar a palabra? Porque ás veces cando traballas ao redor da poesía, o traballo moitas veces é máis de eliminar tópicos que de facer outra cousa, non? En todas as visitas aos centros sempre facemos unha primeira parte que é de eliminar tópicos, non? Que é o que podemos dicir dende a palabra, que é o que podemos contar todo aquilo que nos interesa, non? Fran Alonso, nese Poetízate, el fala moito, non? Quizáis un pouco centrado para min de máis niso, non? De que a poesía de alguma maneira solamente nos permite falar do amor. Bueno, eu defendo moito que a poesía fale do amor. Creo que cando visitamos centros, especialmente coas idades dos rapaces e das rapazas coas que traballamos, o amor é un tema central, non? Creo que coa poesía podemos falar do amor, por suposto, pero podemos falar de moitísimas outras cousas. Unha das preguntas que fago habitualmente cando vou aos centros non é preguntarlle á rapazada que autores ou que autoras coñecen, porque iso realmente non nos interesa, senón moitas veces pregunto que autores lles interesa, é dicir, que é o que len, que é o que lles interesa, que é o que lles gusta, non? Si realmente atopan na literatura que len aquelo que lles interesa, que lles desperta interese. Para min o interese é un motor. Entender que a través do que nos interesa podemos construir, podemos entrar na poesía, podemos entrar na literatura, non? Entendendo ademais que a alta literatura sempre é aquela que conecta con nós precisamente a través dos nosos intereses. Entón, para min iso é básico, é fundamental. E tamén aportar, non? Apiario é o proxecto do que eu son socia xunto coa tamén poeta Dores Tembrás. É un proxecto que xurde no 2014, en donde as dúas xuntamos de alguma maneira pois a forza, non? E tamén os nosos propios intereses para crear, a pesar de que as dúas viñamos non con trayectorias tanto como autoras como de autoras que visitan a centros xa moi anteriores. En 2014 xurde Apiario. E para nós, a idea de xuntar un selo editorial independente, que é o que é Apiario,
con un lugar en donde se coordinen, en donde se ofrezan obradoiros de escrita, non era algo separado, senón que para nós eran vasos comunicantes directamente, non? E dende ese momento esforzámonos moito en que eso non se quedase na teoría, senón que realmente estivese na práctica. Unha das cousas que vos vou a falar logo máis adiante, cando mostremos as experiencias, é dun libro, dun volumen que publicamos que foi o Poesía Hexágono, non? En donde realmente o que intentamos foi facer un exercicio que non foi un exercicio doado, de poñer sobre papel a través duns mecanismos sinxelos para as docentes, de moitas ferramentas para poder traballar na aula a palabra, non? Pero outra das ferramentas que traballamos e que editamos e que van nesta liña foi no seu despregar, non? No seu despregar é unha antoloxía, antes Pilar falaba das antoloxías, non? É unha antoloxía de 18 poetas novos, galegos, poetas novas galegas, e permitídeme que fale en feminino, porque o 70% son mulleres dos que están editadas, non porque nós o quixéramos, senón porque realmente aquelas voces que máis nos interesaban eran mulleres, e que de alguma maneira tiñan unha gran calidade literaria. E estas ferramentas permítenos moito para de pronto chegar á aula e poder decir, mira, esta persoa ten 25 anos e escribe, e esta persoa ten 19 anos e escribe, non? E de que fala, non? Porque seguramente falará nun idioma moi parecido ao teu, seguramente empregará palabras e unha forma de expresarse moi parecida ao teu, non? Bueno, son ferramentas para ir achegándose, pero un pouco para ir cerrando este primeiro lugar, non? Que Pilar nos plantexaba. Para min, evidentemente, é moi fundamental dúas cousas a hora de plantexar o traballo na aula. E pode resultar un pouco naif, pero xuro vos que é moi difícil aplicalo. E é o amor e é a empatía, especialmente esta última. Se chegas a unha aula a traballar coa poesía dende un lugar, xa non digo superior, ni moito menos, senón aleccionador, esquecete. O público infantil, porque tamén traballamos de primaria, porque tamén traballamos para primaria, pero especialmente secundaria e bacharelato, son tremendamente exixentes, a un nivel increíble, a exixencia que teñen, non? E se non entras dende a empatía, dende o amor pola palabra dun xeito moi directo, bueno, pois xa estás traballando quizáis non correctamente dende o principio. Comezo así, Rosalía, imos abrindo, vale? Moi ben. A poesía está en todas partes, non? Creo que é un pouco esa transversalidade que nos une, non? A poesía está tamén creo eu, nas relacións que nos unen a Pilar, a ti e a min, non? Afortunadamente teño o prazer de compartir unha relación moi poética con elas, non? E ao mesmo tempo moi didáctica. O cal debe estar unido, e estou totalmente de acordo co que acaba de expoñer Antía, non? Como a didáctica ha de ir unida á poesía, como non, e aos afectos e a emoción, non? Porque senón dificilmente imos chegar ás receptoras e receptores. Gostaríame tamén formar parte dese poliedro que supón a poesía dentro deste poema a tres que somos nós, non? E pensei un pouco en facer de complemento, non? De danza a tres, non? É dicir, de coller esas outras partes que o millor pois complementen o que se está a expoñer, non? Porque efectivamente eu vou por moitos colexos, moitas tardes, a dar obradoiros, non? E incluso nesas horas de facer rally e chegar rapidísimo, sair dun cole e meterme noutro, pero creo que Antía ten moitísimo que dicir, non? Desde o proxecto de apiario, que está moi centrado no obradoiro, entón quizáis vou falar un pouco da outra parte docente e de experimentación tamén, pero deixarlle un pouco o núcleo de apiario, porque creo que é un selo exemplar, e, bueno, despois seguro que na conversa avanzaremos e falaremos deso, pero creo que pode ser máis enriquecedor, non? Entón, quixera adoptar esa outra perspectiva medio docente, medio poética, así de hibridación e contaminación, que creo que son as poéticas diversas das que estamos a falar, non? Eu creo que, desde o punto de vista docente, hai unha diferenciación
docente e tamén de investigación, non? Unha diferenciación elemental, que é a poesía como contido e a poesía como método, non? É dicir, a poesía como contido, quen non dá a poesía como contido, non? É dicir, quen non dá esa parte do temario onde aparece, pois, a xeración tal, non? A xeración nós, a xeración do 27, a xeración en cada unha das linguas, en cada unha das literaturas. Todo o mundo a dá, non? Todo o mundo pasa por iso dun ou outro xeito, como contido, non? Pero, se iso o traducimos ás lecturas, cantas lecturas poñemos de poesía, e cantas poñemos de narrativa, e cantas poñemos de teatro, por certo. Moi poucas, non? Está me vindo á cabeza algunha situación, non? De poñer un libro de poesía dentro desa listaxe aberta, xa que estamos na asesoría de bibliotecas, ademais, non? E que me preguntan como facemos o resumo, si son poemas. Non? Esa sempre me pareceu unha pregunta fantástica, non? Efectivamente, unha dúbida fantástica que un pouco manifesta, deixa ver pois a que veñen acostumados, a que estamos acostumados e acostumadas, non? Como fago un resumen dun libro de poemas? Porque claro, se mando un libro para ler, é para facer un resumo. Non para disfrutar da lectura, evidentemente, non? É para facer un resumo, ese é o obxectivo da lectura. Non desde esas poéticas diversas da biblioteca, todo hai que dicilo. Está como cando botas a bronca, os que non a necesitan, non? Pois, efectivamente. Todas e todos os que estamos aquí somos os que traballamos de algún xeito coa poesía e moitas outras persoas. Eu neso comparto moito, coincido moito coa visión de Antía e de Pilar, non? É dicir, se fóramos derrotistas non estábamos aquí un sábado pola mañán, non? Somos persoas valentes e resistentes. E hai moitos como nós, non? E a maioría. Entón, pois, eu quería incidir un pouco niso. Por tanto, quixera centrarme máis que nese outro aspecto na metodoloxía, non? Porque, por curiosidade, fun ao libro de primeiro, libro de texto de primeiro, a ver o que decía da poesía como contido, non? Aí, para deixalo así no aire. Di, o poema é un texto no que unha persoa, moitas veces o propio autor, isto é fascinante, expresa os seus sentimentos persoais e íntimos ao receptor. Pareceme algo extraordinario, non? E de repente, cando che peta a persoa así na cabeza, che di, o poeta é un finxidor, non? E finxe tan de verasmente que finxe que é dor, a dor que de veras sente. Algo así, non? Efectivamente. Despois, claro, suceden estas cousas que tamén me parecen moi poéticas e fascinantes, como que das, por exemplo, en lingua galega pasoume noutros casos, non? Pero pareceme que o de lingua castelá é especialmente relevante, non? Unha vez que estábamos lendo un poema de Garcilaso dun outro xeito, non? E este poema tan clásico e tan canónico de Pasando el mar, Leandro el animoso, non? É que me acordo cunha alumna que comentara, bueno, imos dicir cal é o tema do poema. Garcilaso iba cruzando o mar e nadou onde a súa amada. Claro, se a definición da poesía é que o poeta sufre, evidentemente ten que sufrir tanto que ten que cruzar o mar, Garcilaso. Vale, unha cousa é Garcilaso, outra cousa é Leandro, non? Entón, eu creo que esa poesía como contido dá un pouco pé a este tipo de derivas canónicas e prexuizosas, non? Entón, o que se me gustaría expresar, así para ir abrindo campos tamén, é que, desde o meu punto de vista, aquí vou ser un pouco radical, podería corrixirme, pero vou deixar a lanza así no aire, creo que o ensino da poesía verdadeiro, desde ese afecto, desde este xeito que estamos falando, só é posible, vou ser así categórica, despois, como sou unha persona que dubida, pois cuestionareime, non? Pero vou ser categórica, só se pode traballar desde metodoloxías innovadoras, comunicativas, abertas, non? Porque penso que ese método comunicativo e activo dalle protagonismo ao alumnado, non? Fai que o alumnado teña un papel activo, todo isto que sabemos na teoría. Pois ben, se iso non o aplicamos, non podemos estar escoitando os afectos do alumnado, dos que falábamos antes, non pode o alumnado expresar o seu propio parecer, os seus intereses, é o que estábamos falando, non? Igual que, por exemplo, cando falamos de que o feminismo, que se falou antes na presentación, non? O feminismo, moitas teóricas din, só se pode dar nun movimento revolucionario, nun movimento progresista, e me lo deixaron progresista. Só se pode dar nun movimento progresista, non nun movimento conservador, igual que a énfase na educación de calidade só se pode dar nun movimento progresista, só o ensino poético, só a metodoloxía activa, só a metodoloxía innovadora pode acubillar, de algún xeito, ese ensino poético desde os afectos, non? É o que eu propoño e o que vou defender. E creo que é transferible tamén ás bibliotecas, non? As bibliotecas como contido teñen libros. As bibliotecas dinamizadas
fan actividades, non? Fan de curadoras, non? Fan o que acabamos de ver e o que acabamos de escoitar. Entón, eu querería deixar no aire esa radicalidade dun método innovador que pode conxugarse con outros, pero que cando tratamos a poesía, considero, temos que facer do método poesía, non? Moi ben, un gusto ir vendo como vos ides complementando e como nos ides abrindo campos. Bueno, pois o segundo punto que tiñamos aquí era as estrategias para facer lectores. Lectores de poesía, lectoras de poesía e desde a poesía. A ver, aí eu creo que é onde nos ides a abrir tamén camiños ás experiencias que vostedes, non? E as prácticas. Rosalía, gustame moito estar aquí contigo. Sí, Porque, claro, evidentemente Rosalía é docente, non? Entón, claro, é xenial. Hai algo que Rosalía plantexaba antes, cando empezou, que é esta idea da poesía como contido e da poesía como método, non? E aí é un pouco onde nos centramos, onde nos cos obradoiros centramos. Porque é certo que unha das cousas que moitas veces tes que pois quitar un pouco ese tópico, eliminalo, é un pouco esa idea da poesía como a irmá fea dunha asignatura, como a irmá que é tremendamente exixente, que non se entende, que é dura, non? De entrar nela. Entón, eu moitas veces cando visito os centros e comezamos a falar de poesía, a min gustame moito traballar sempre a partir da pregunta, sempre que a pregunta sexa o disparador, non? Nunca ir con cousas que eu explico, senón a partir da pregunta traballar. E cando empezamos a traballar, non? Sobre a poesía, bueno, que é o que nos uxira a poesía, se eu penso na palabra poesía, que é o que se me ven, non? Que é o que me ven á cabeza, que é o que me ronda. Aparecen evidentemente moitas cousas como rima, como ritmo, non? Como figuras literarias, pero de pronto, pouco a pouco, empezan a aparecer os sentimentos. E pouco a pouco empezan a aparecer é o que nos permite contarnos, non? Permítenos comunicarnos de outra maneira, non? Empezan a aparecer cousas, incluso cousas moi completas e moi concretas, non? Como a dor, como a paixón, non? Empezamos a ir do máis abstracto, se queredes, non? Do máis teórico, a cousas casi que podemos sentir físicamente. Esa viaxe, non? Dende o racional, se queredes, a case o físico, a min interésame moito, interésame moitísimo. E aí xa casi é o momento de poder empezar a traballar. Hai algo que nós sempre facemos, un pouco seguindo esta estela da poeta polaca Wisława Szymborska, que é un pouco esta idea de buscar as pequenas palabras, non? É algo que eu como poeta intento traballar sempre con iso, a xente que traballa comigo nos obradoiros tento sempre, non? Que traballemos moito ao redor das pequenas palabras, esas que parece que non son importantes porque nos rondan constantemente, entón parece que non son importantes. E como construir ás veces a poesía dende aí, non? Unha das cousas que acostumo facer é que a rapazada poida pensar nunha palabra que para eles é importante, non? Algo que para eles realmente é importante, unha palabra que é importante. E eu ás veces incluso son moi exagerada de decir, vale, se agora mesmo de pronto quedaras sen fala e se permitiran solamente guardar unha palabra, que palabra escollerías, non? Sempre les digo, bueno, tranquilos, isto é moi complicado, eu levo moitos anos escribindo e ainda non o conseguín, non? É moi difícil, pero imos facer este exercicio. E aí de pronto aparecen, non? Aparecen as emocións, aparecen infinidade de cousas, bueno, logo intentarei poñérvolo, logo metras que fale Rosalía buscarei o vídeo para non perder tempo, pero hai cousas moi concretas. Viaxas a un centro a Pastoriza, en Lugo, e as palabras que escollen non teñen nada que ver coas que escollen en Muros. Son mundos completamente diferentes en canto a vivencias, non? En canto ao lugar no que estamos. O mar, evidentemente, aparece constantemente nuns, o traballo, non? No mar, a luz, non? A claridade, son cousas que aparecen, e na Pastoriza pois, aparecen outra serie de cousas. A idea de escoller a nosa palabra, non? Esa palabra que nos define. E ese traballo tan directo coa linguaxe é algo que a nos gusta facer, non? Entender que ao final a linguaxe é aquelo que realmente construínos como persoas, como falamos, marca o noso ritmo, pero evidentemente marca a nosa escrita e, polo tanto, marca a nosa voz, non? Nos temos unha voz, diferenciámonos, non? Dunha voz e doutra vez, da voz únicamente
polas palabras que empregamos, non? A importancia que ten iso. Esa é unha das vías de traballo. Pero logo outra das vías de traballo que a min especialmente interésame, un pouco en relación pola miña formación, polo lugar dende onde veño, é o traballo cos dispositivos móviles. Por unha razón, que temos que darnos conta que non podemos en ningún momento demonizar nin o aspecto digital, nin o aspecto móvil, nin o aspecto electrónico, porque é algo que forma parte da nosa vida, absolutamente, non? A miña filla ten 4 anos, pero cando tiña 2 anos achegábase á tele e facía así. É dicir, é algo que forma absolutamente parte xa das nosas vidas, non? E fixemos un traballo, fun facendo ao longo dos anos, case un traballo de investigación, porque entendía que a poesía e que a escrita tiña que estar tamén aí, no día a día, na vida, a vida e a poesía, a vida e a palabra, tiña que estar tamén aí. E así foi nacendo unha das experiencias máis bonitas na que eu me teño visto, que é o traballo co videopoema, non? Entender que os dispositivos móviles, evidentemente, serven para falar, serven para chatear, non? Serven para comunicarnos con os nosos amigos, serven para ver contidos, serven para gravar cousas, pero que pasa cando prestamos a atención? Cando realmente poñemos atención niso que estamos facendo, non? Para min hai algo que é tomar consciencia. Que supón cando de pronto tomamos consciencia? E entra a palabra, non? Tamén aí. Bueno, vou... Neste traballo de investigación, antes de lanzarme, non, a poñelo directamente, a probalo, a testalo, non, nas aulas, testeino primeiramente co meu entorno máis próximo, non? E pedinlle a moitos amigos que daquela tiñan fillos, eu ainda non os tiña, que falasen cos seus fillos e cas súas fillas sobre que o que entendían sobre poesía, que cousas lle suxería a poesía, que cousas lles despertaban, e logo despois que lles deixasen o seu móvil, evidentemente que lle pusesen a cámara, que lle prestasen como ferramenta, e que eles nas súas casas gravasen aquelo que para eles era exemplo do que era a poesía, non? Simplemente iso, a min interesábame moito ver que o que se escollía, como se escollía e como se comportaba, digamos, a persoa con iso que estaba a facer. Esto es un pensamiento poético. ¿Veis los distintos colores? Son preciosos. Esto es un pensamiento poético. ¿Veis los distintos colores? Son preciosos. Este é un pensamento poético, ves, esas cores son preciosas, non? Veis los distintos colores? Son preciosos. Esto es un... Va a comer. O vídeo é longo, este Cibran ca súa tartaruga, pero hai algo que a min interésame moito aquí, e é que ele está enmarcando. Está enmarcando o interese, está enmarcando a observación. Non é pasar por alto, senón que a súa relación ca súa tartaruga neste momento é distinta. A súa observación cambiou a través de algo que é un dispositivo móvil, non? Un día falaba ca poeta Eva Veiga tamén nun encontro así como este, e ela decíame: Antía, é moi interesante o que faz, porque enmarcar é atender, e atender é amar, non? Evidentemente, é iso, non? Enmarcar, polo tanto, é amar. Vale, un minuto. Roy puxe banda sonora incluída, non?
Vale, 1 minuto. Bueno, e así pouco a pouco fun entendendo, fun debullando a idea de como chegar, non, o dispositivo móvil a aula. E pouco a pouco pois, foi xurdindo toda esta cuestión de crear, non, este marco teórico. Como crear lectores? Entendendo que poden falar de calquer cousa a través da poesía, de que eles mesmos poden volverse entes activos, non? Non somentes lectores que sí, senón de alguna maneira, vale, todo iso que nos ensinan, todo iso que está, non, nos temarios, todo iso que está na aula, de que maneira eu podo traballar dun xeito activo e a través das miñas propias ferramentas. Volvemos ao mesmo, traballar co que temos, non? Traballar co que temos. Precisamos na aula ter un gran dispositivo, xerar un set de rodaxe para facer un videopoema? Non. O noso móvil sirve, non? Calquera aplicación que nos descarguemos de montaxe sirve. Gravarnos mesmos as voces sirve, non? Investigar, non? Traballar. Unha das experiencias que vou a poñer e logo xa vou a pasar ao paso a Rosalía, que nos contará, foi a través de dous temas, non? Un foi unha experiencia que tivemos de visitas a centros con un tema que era a historia de Marcela e Elisa, que todas coñeceredes e se non, seguramente agora próximamente coñeceredo moito máis. A historia de Marcela e Elisa e outro foi a través de imaxes da guerra de Sarajevo, non? E ir vendo de que maneira a través dos videopoemas e da poesía podíamos entrar en temas que de entrada son complexos, non? A través da literatura e a través da nosa propia creación. Esta visita eu si a fixen a centros con un director, que era Toño Chouza, que era un director de cine, non? Un rapaz que se dedica a realización, pero o dispositivo foi exactamente o mismo, simplemente que logo nos editamos, se queredes, os materiais dun xeito máis profesional, se queredes, que tampouco é tanto, non? Pero a maneira de traballar é esta mesma que vos plantexo. Pechei os ollos, achegueime, vinme e saudeime. Creo recordar que saltaba estrelas, ou sombras no camiño deixando todo atrás. Creo recordar que saltaba estrelas, ou sombras no camiño deixando todo atrás. Creo recordar que saltaba estrelas, ou sombras no camiño deixando todo atrás. O frío, a neve, o inverno. O que os libros xa non contan, sábese co tempo. As cicatrices gravadas nas paredes do horizonte. Achegarse á luz, loitar pola vida. Ese instante que abre a porta dos parques da memoria.
silencio tamén é poesía, sobre todo cando queda así no aire, non? E a poesía é tamén o grande milagre do mundo, que decía Pimentel, e quizáis se achegara máis co libro de primeiro da ESO, non? Pois, si, sempre deixe este momento, eu creo que esa é un pouco a poesía e a arte, non? Ese momento de suspensión que deixou o videopoema de Antía, non? Bueno, e do alumnado. Ben, eu tiña dúas opcións. Unha, volver a aulas en paredes, non? Que se citou antes, que era a tese, e outra, arriscar un pouco máis, non? Hai vida máis alá da tese, inda que unha persoa que pase 5 anos encerrada nas bibliotecas pense que non. Se alguén está nesa situación, hai vida máis alá. Entón, vou deixar moito meu pesar aulas en paredes, e por primeira vez vou ante o público, vou mirar máis alá e ver que hai despois das aulas en paredes, non? Sobre todo porque cando foi aulas en paredes e a partir da publicación e sobre todo do premio e de moitos obradoiros, moitísimos obradoiros, pois escoitei moitísimas veces, a veces con moi boas intencións e outras tamén. Iso de, sí, agora sí, pero cando chegues ás aulas xa veremos. Agora, mentre estás experimentando, moi ben, porque, claro, así calquera. Pero cando tiñes alumnado de verdade, esa é unha frase que me parece maravillosa, como se o alumnado experimental fose mentira, non? Como se cando Antía vai polos centros, ese alumnado non é o mesmo, é outra persoa, non? Que se transforma. Evidentemente, non é o mesmo, tamén, se ver a estas persoas que me dixeron, tamén lle recoñecería que non é o mesmo. Non é o mesmo, eu cando estaba coa tese, non, e ia a ese centro experimental, non, a experimentar con 28 alumnos e alumnas que eran reais, de primeiro da ESO, eran de verdade tamén. Pero claro, preparaba toda a semana un obradoiro, eles sabían que non lle iba a poñer nota, a que facía o papel de mala era aquela observadora, que despois lles poñía nota, que estaba todos os días con eles, eu iba unha vez a semana, levaba unha enerxía, que entrenaba, adestraba, literalmente, para ir ali e deixar a miña pel, e non é o mesmo que ter agora unha clase, despois outra, depois ven o profesor e como ven as cadeiras, un mundo de realidades e obstáculos importante. Pero como dixemos antes que somos persoas resistentes, todas as que estamos aquí un sábado pola mañá, despois de toda a semana movendo cadeiras, pois ímonos botar adiante, ímos ver que hai máis alá de aulas en paredes, non? Creo que hai, tres aspectos ou tres roles que eu tamén xogo, igual que o alumnado que é de verdade ou que non é de verdade, non? Que é as aulas regulares, é dicir, os alumnos que chaman profe, é dicir, eses que están todos os días, non? Os do experimento, os dos obradoiros e logo a formación de profesorado que me gustaría non esquecer porque en realidade isto ten un pouco que ver con iso e tamén porque me parece algo importantísimo, non? Porque a veces parece que o profesorado ten culpa de todos os males do universo, da creación e claro, que lle ofrecemos a cambio? E onde hai lugares como este para compartir experiencias? Onde se poden liberar e compartir? Podemos liberarse, compartir, expresar as dúbidas, non? Que se falaba previamente na presentación, expresar as dúbidas, que me parece tan interesante, non? Entón, nun alarde de valentía, isto é unha captatio benevolentia, aquí que casi seguramente moitos sodes de letras, non? Pois voume arriscar e poñer o primeiro proxecto que cheguei no primeiro centro que tiven destino nun centro normal, por decirlo así. Así todo moi... Ben, cheguei á Cabana de Bergantiños, Costa da Morte, onde sigo, un centro maravilloso do que non podo facer publicidade. E interesaba moito, precisamente, adiantar unha pregunta na que as tres nos fixamos cando preparábamos a conversa, non? Que eran, precisamente, escoitar o alumnado, non? É dicir, cales son os seus intereses? Falou antes Antía diso e Pilar tamén formulara despois a pregunta. Pois unha das cousas que máis importantes me parecían era precisamente escoitar e ver o contexto. É dicir, da nada a ver que pasa. Da nada non. Da nada, mirase en fronte, está o Monte Branco, non?
Montebranco, está Eduardo Pondal, non? Entón, a partir de Eduardo Pondal, como figura de referencia, porque estamos vendo a súa terra natal, estamos pegados e pegadas a súa terra natal, está ali a fundación tamén, non? Entón, a partir dun poema de Pondal que di que eu nacín na pequena Ponteceso, non? Eu non nacín nin en vila nin cidade, seguro que todas as sabedes, non? Mais lonxe do seu ruido lisonxeiro. Eu nacín cabo do Pinal Espeso, eu nacín na pequena Ponteceso. E así de maneira moi intuitiva, a ver como reescribían o poema, decidimos facer un spot publicitario destes como, vimos unhas campañas destas de Vive Galicia, ou estas campañas, non? Que son así medio poéticas, non? Utilizan por unha banda a poesía, así dun xeito moi marketing, non? Pero que me parecía interesante non traballar con eles, é dicir, desa maneira máis intuitiva. E por outra, o audiovisual. Entón, mesturei un pouco o coñecemento do medio, de algún xeito, para que eles foran de reporteiros e reporteiras a certos lugares de interese, como podía ser o Dolmen, o Castro, moitos lugares que hai polo lugar, pero ao mesmo tempo que eso fora transversalmente tecido por un contido poético, non? Entón, eles, vou vos mostrar o inicio, non todo spot publicitario, porque, bueno, o spot é moi longo, non? Que é este que está aquí. O lugar onde nacín é un fermoso lugar, rodeado de montañas e bañado polo mar. Eu nacín en Neaño, eu nacín en Cabana de Bergantiños, cerca do rego dos Muiños, onde tamén van os meus amigos. Eu nacín no Esto, onde se usa moito o cesto. Eu nacín na aldea da Mata, onde as señoras saen á rúa en bata. Eu nacín onde todos están para axudar e non quedan aleiras sen traballar. Eu nacín vendo un muiño, eu nacín cantando paxariños. Eu son un dos neniños que naciu en Cabana de Bergantiños. Eu nacín preto dun valo, nun sitio onde había un cabalo. Eu nacín nun cruce de camiños, eu nacín en Cabana de Bergantiños. Eu nacín onde ule a mar aberto. Eu nacín acubillada por montañas. Eu nacín, tamén é certo, dun pai de Alemaña. Eu nacín vendo coches pasar. Eu nacín en Berna, un fermoso lugar. Eu nacín en Serantes, lugar de mar e de terra. Eu nacín nun val mentre as vacas pacían na leira. Eu nacín en Corcoesto, eu nacín debaixo dun pinar espeso. Eu nacín cerca do rego dos Muiños, eu nacín en Cabana de Bergantiños. E agora empezaban co reportaxe. Hoxe estamos aquí, no rego dos Muiños. Iban ao rego dos Muiños e a cada un dos lugares a facer a segunda parte do spot, non? Entrevistaban os astaleiros, é dicir, era como ese anuncio publicitario que non falamos co Concello para exportalo, pero creo que ten unha súa calidade. Pero como vedes, a primeira poesía era moi rimada, moi coa idea que eles viñan porque había total liberdade, non? Só tiñan como modelo de reescritura ese poema inicial de Pondal, pero xa vedes que eu nacín ao lado dun valo nun lugar onde había un cabalo, sí? Vemos ese inicio, non? Inocente casi de xogo, non? De rima popular, de algún xeito. E tamén o que se me serviu moito para ver os seus intereses, non? É dicir, eu pensaba que o alumnado non estaba mellor tan vinculado ao rural, non? O da leira sen traballar era algo como, non me ofendas que na mata non hai unha leira sen traballar, É como ese interese, non? Tamén polo rural que eu non imaginaba que era tanto, non? Pero si quixera, logo, este foi o primeiro proxecto, o primeiro día, o primeiro proxecto que fixamos, nada máis chegar, sí? É dicir, coñecer o medio, para eu tamén coñecelo, facer esa parte poética e esa parte comunicativa, non? De coñecemento do medio, por chamarlle de algún xeito. Pero no segundo trimestre, a partir de aí empezamos a escribir moito, a traballar coa palabra na aula, vou resumilo moito, vale? A facer moitos traballos de creación artística, literaria, etc., ata chegar ao proxecto do segundo trimestre, onde xa estábamos preparadas para facer unha revista profesional que lle chamamos Rosa de Corcoesto, que é esta revista da que estamos, bueno, Antía sempre o meu, sempre a vos do Antía, esa coordinación. Da que estamos moi orgullosas e orgullosos, bueno, creo que estou máis orgullosa que eles, pero... Esta é a revista, non? A revista Rosa de Corcoesto. O que sí me gustaría que víramos así rapidamente é como
desde unha primeira intuición da poesía moi rimada, moi chea de tópicos, se vai pasando a outros lugares. Nesta revista, xa aproveito así para facer un repaso breve do que fixamos, esta ainda é unha maqueta previa, porque maqueteina eu, a miña profesionalidade maquetadora, pois tampouco é para botar foguetes, pero, como dicía Antía, non fai falta unha superproducción, verdade? Con un programiña que nos ensina alguén, podemos facer unha pequena revista, editala ou publicala pedindo o presuposto máis barato que haxa, e porque non queda unha revista que, vale, non nos la van mercar non sei, na BBC, pero pois podémosla empregar para, non sei, para reunir cartas para excursión, que é o que si de sempre. Ben, un pouco para comentar, como vedes, hai crítica literaria, hai outras autoras que lemos, hai esa relación entre a imaxe e o texto que me parecía moi interesante. De poesía, digamos, o central son da pantalla ao papel, que é unha sección que veremos agora, na que se parte dunha imaxe se reescribe, ou se escribe dun xeito poético, un pouco nesa interrelación de que falaba antes Antía das redes sociais. Eu dicíalle que era esa motivación necesaria, que era como un Instagram. Entón aí cambiou totalmente a actitude, é dicir, pasando de dicir, que rollo, escribirse unha foto a querer facelo mellor para despois se podían colgalo, etc. Entón, bueno, a regueifa, que é unha parte popular da poesía, ademais moi inserida no contexto, porque, efectivamente, Cabana de Bergantiños, como sabemos, é un lugar de regueifa, Bueno, hai un regueifeiros no primeiro do ano pasado, este do curso pasado. Están en segundo este ano. E dentro da creación literaria hai un apartado, como vemos, que é de poesía. Logo hai entrevistas, en realidad a poesía é transversal, pero eses son os apartados máis específicos. Bueno, a isto foi un programa que fomos de radio, despois falarei disso. Xa empezámoslo a revista cun poema, como vemos, ainda ten certa inocencia o poema, pero xa está moito máis elaborado, non imos ir vendo texto por texto, porque sería longuísimo, pero sí volvemos a aproveitar ese inicio de Pondal para facer un exercicio de reescritura, pero máis elaborado. Isto que se chama en pedagogía aprendizaxe en espiral, que a mí me parece tan interesante. Xa iremos, da igual que ao principio rime valo con cabalo, non teña moito sentido, porque xa se irá, xa se volverá. E nas últimas veces que se volva, aparecerá esa maxia, non? Bueno, isto foi a obra de teatro que se fixeron unha crítica teatral, autores e autoras que traballamos. Por certo, non é casualidade, non, é casualidade, os dous premiados pola asesoría. É casualidade, de verdade. Porque elixiron eles os autores e autoras que máis lle gustaban. Eles elixen o seu libro, fan a súa crítica. Aquí está a sección da pantalla ao papel, na que van, como vedes, facendo textos poéticos, narrativo-poético, sí, a cuestionar eles mesmos os xéneros. O poema é aquilo que expresa, bueno, ou non, ou é pois esta outra cousa, de isto é vida, isto é enerxía, bueno, este texto que me parecía tan maravilloso, pois de alumnas que ao mellor ao principio non lles parecía nada interesante, ata que fixemos esta pequena rede social de Instagram na revista, que se iba a publicar. Bueno, evidentemente isto era moi importante, corrixilo, darlle moitas voltas, porque iba a ser publicado. Porque non é mesmo escribir sen máis que escribir para facer unha revista, que escribir para facer un videopoema, que escribir para facer un spot publicitario, porque aí a escrita ten un sentido. Porque se eu chego á aula e digo, nena, escribe, a nena dirá, é que escribo, non? En cambio, se digo, imos facer unha super revista que se vai publicar, porque depois fixemos anuncios da revista, non dá tempo de poñer todo, pero eles mesmos anunciaron a revista, fixeron anuncios sobre iso. As fotos son deles, de feito desde a súa casa, vedes as paisaxes que temos. Aquí está a regueifa, sección de regueifa, que se regueifou, cantou, participamos non regueifa, non gañamos, nin quedamos finalistas, nin nada, pero pasámoslo de maravilla. E despois publicamos as regueifas tamén na revista. Entrevistamos a regueifeira principal, entrevistamos a outros regueifeiros da zona. A regueifeira principal decía, cando lle preguntan no vídeo, que non vou poñer porque non temos tanto tempo, que lle parece o de sair na revista, di que lle parece unha obviedade, porque as súas regueifas estaban tan ben feitas que se non saíran sentiríase ofendida. É dicir, a autoestima do alumnado tamén medra, hai que ver hasta onde, non? Pero moi ben, non? Quero dicir que eles mesmas sentían como moi importante o que estaban facendo. Aquí
pois eso, esa parte máis popular da regueifa, non? Como poesía. Aquí son capturas de vídeo de pantallas para non poñer o vídeo das partes de regueifas, ian saindo en parellas e ian regueifando son as outras, non? Poesía oral, digamos. E logo aquí fixemos unha especie, bueno, tamén de creación máis específica, onde ian poemas que tiñan un transcurso tamén que partían dunha teatralización. Entón son os poemas, digamos, que están máis elaborados poéticamente, por decirlo de algún xeito. Bueno, para poñer algunha experiencia máis non vou enredar con isto, porque o que sí me gustaría aludir, vou pasar a parte do profesorado seguramente, pero quería non deixar de expresar outra parte das aulas. Como vedes, despois de aulas en Paredes pasan moitas cousas tamén. Quero dicir, nas aulas habituais, seguro que nos vosos colexios pasan miles de cousas interesantísimas, non? Quería establecer unha diferenza entre as aulas, por exemplo, estritamente de galego, onde traballo mellor máis a escrita e a oralidade, e algunha parte desta poética diversa da performance e da levar a poesía ao corpo, e outra que se poden traballar mellor nas optativas, non? Este ano puxemos optativa de drama, e aí a poesía sí que se traballa de outro xeito, por exemplo, corporal, por exemplo, con música, por exemplo, levada á escena, a poética do espazo, a poética do movimento, que é un pouco máis o que estaba en aulas en Paredes, aplicado na práctica, pero claro, os espazos son diferentes, o alumnado é menor, porque é unha optativa, e, por tanto, a posibilidade de experimentación é moito maior que cando hai moitas alumnas por aula, non? Entón, quería poñer unha mínima mostra dun traballo corporal moi breve para que simplemente nos fagamos unha idea, e vou pasar por alto a parte de formación de profesorado, se non nos dá tempo. Pero simplemente para ver uns segundos de danzar un poema, non? A música da Banda da Loba, por certo. Eso tamén é poesía, non? É dicir, non só pola música, que antes, previamente á música, había unha intervención de performance na que elas falaban, pero facíase moi longa, quería que víramos un pouco máis de expresión corporal, pero esa danza é ou non é poesía, non? A poesía do corpo é ou non é poesía? Por suposto que é poesía, non? Entón, bueno, quería unha mínima mostra desa parte. Moi ben. Bueno, pois tiñamos un par de bloques máis, pero ímolos a xuntar, porque en parte un deles xa foi casi tratado, non? Que era o da escrita activa, é dicir, como traballar coas inquedanzas da rapazada. A hora de traballar coa poesía, ou de escribila ou de lela. E ao mesmo tempo tiñamos outro apartado que era o dos referentes imprescindibles. A min parecíame que era unha perda non traballar isto se contábamos con que tanto Antía como Rosalía son fillas de profes, e ademais duns profes especiais, de profes que teñen unha certa querencia moi importante en relación ao tema da lingua, non? Elas tamén xa tiveron clases de galego, xa son dunha xeración determinada, e entón queríamos saber cales eran as súas referencias, por exemplo, que aqueles libros, poemas, autores, autoras, que vos tocaron en algún momento da infancia ou da mocidade. Bueno, a ver, temos moi poquinho tempo, polo tanto, o que vos vai saindo en relación a eses dous temas, vale? Sí, bueno, o que comentaba Pilar, de alguna maneira é así, non? Eu tiven a sorte de como meu pai foi unha persoa que
Empezou con aquelo que antes se chamaba animación á lectura, que agora xa seguramente se chamará de outra maneira, non? E de estar, pois, de alguna maneira en contacto con certas cousas. Igualmente, iso non é tan importante, pero sí que eu lembro, por exemplo, no instituto, non? O importante que foi un encontro, por exemplo, con Antón Reixa. Eu lembro perfectamente, non? Que de pronto que viñera Antón Reixa, mostrara daquel momento traballos que facía de investigación con imaxe, non? Bueno, determinadas cousas que para min fora como moi revelador, non? Naquel momento, de ver que se podía contar moitísimas cousas en imaxes, non? Fora como algo así, bueno, que me sorprendera, non? Lembro a visita de Antonio García Teijeiro ao centro. Moito, non? Lembro unha visita de Fina Casal de Rei ao centro. Moito. E lembro como experiencias que evidentemente marcaronme, bueno, pois dun xeito así bastante grande, non? Igualmente, os meus referentes non solamente están no ámbito literario. É dicir, esta idea, non? De que os referentes, evidentemente, son cousas que van chegando dende a vida e que van chegando dende moitísimas disciplinas artísticas e que non únicamente veñen da palabra, e como, non, de pronto dialogar con elas e facelas que revirtan, non, no traballo poético, está aí todo o tempo presente. Sempre digo que quizáis o meu marco, non, de experiencia pode ir dende David Bowie ata John Berger, ata Agustín Fernández Paz, ata Rosalía Fernández Rial, non? Ata a cantidad de xente nova que está a traballar neste momento e que está facendo cousas impresionantes. Entón, realmente, a idea dos referentes creo que é algo que se vai construindo. E tamén moitas veces como vas abandonando referentes e vas adoptando outros, que creo que iso tamén é interesante. É dicir, esta idea de que os referentes non son cousas pechadas, é dicir, eu bebo de aquí e todo o tempo estou bebendo de aquí, senón realmente como van chegando outras cousas, non? Eu entendo moitas veces os referentes como constelacións, non? Ás veces, cando miramos o ceo, non? Podemos ver, de pronto mirar para un lugar e ver unha parte do ceo que nos fascina, pero de pronto rapidamente, se xiramos un pouquiño, vemos como algunhas estrelas van desaparecendo e vanse incorporando outras, non? E o dibuixo vai cambiando, pero ti estás aí nesa constelación e todo iso vai formando parte de referentes. Agora, tamén é interesantísimo preguntarlle a eles, ao alumnado, cales son os seus referentes, porque de que maneira eu me vou achegar a elas e a eles se non sei quenes son os seus referentes, non? E se de pronto o rap é un referente, ou incluso se o reggaetón é un referente, a min interésame saber que letras se están traballando aí, como se están traballando, cal é o material, non? Que eles están manexando. Exactamente igual co cinema, ou exactamente igual con un videoclip, ou exactamente igual con unha peza artística, non? É dicir, cales son os seus referentes? Eu non remato de aprender constantemente. Cada vez que saio dun centro, saio con infinidade de cousas que teño que ir logo a redes a buscar, a saber de que me están falando, e todo iso está me nutrindo todo o tempo, non? Eu creo que realmente non podes achegar algo tan vivo, porque eu creo que é a cousa máis viva que existe, como é a poesía, sin, de alguna maneira, desabotonar, non? De alguna maneira, esas trabillas que poden presionar ou que poden xerar compartimentos, non? Iso ten que estar completamente aberto. Igualmente, dende o libriño este de Poesía Hexágono hai unha web que me gustaría mostrárvola, porque hai moitísimos referentes aí volcados, en donde os 6 autores e autoras que traballamos no libro os volcamos aí, non? E son referentes de todo tipo. Agora xa lle paso a palabra a Rosalía, mentras tanto vou buscando para que poidades ter o enlace. Ben, eu como me estendi un pouco nas experiencias, porque en realidade é o que me parece tan maravilloso, non? O da experimentar co alumnado. Vou ser máis breve aquí, e así deixo tamén un poquinho máis de tempo, como pensamos. Eu simplemente quería citar dous aspectos. Un primeiro que quería deixar xa como conclusión, que é a importancia que temos en canto a esa alimentación e retroalimentación de referentes,
como profesorado, e xa que se me preguntaba por un, e si evidentemente tiven esa fortuna de ser filla de 2 profes moi comprometidos, non? Que fixeron un traballo de renovación pedagóxica pois que a min agora visto despois dunha tese me parece que a veces desde a academia somos un pouco altivas ou altivos. Realmente houve profesores e profesoras dos que formou parte tamén a xeración do pai da Antía, non? Que fixeron un traballo impresionante e que nos abriron por completo as portas, non? Entón, con ese recordo quería tamén simplemente, como cita, que referencia unha lembranza de 1995, cando tiña, non sei, 6, 7 anos, que chegou Manuel María a Muxía, e o meu libro preferido daquela era Os soños na gaiola, pero preferido, destes de que matas polo libro, que dormes con el debaixo da almofada, que guarda de facer esas cousas, e de escoitar Os soños na gaiola en bucle todo o tempo, non? Ese disco de Bahamonde. E recordo perfectamente cando Manuel María me colleu no colo e me preguntou: ti sabes quen son os 7 piratas que están en riba do ceo e a ninguén fan mal? Esa pregunta, para min, foi entender por primeira vez a poesía. E, bueno, despois Fran Alonso, Poetízate, Carlos Negro, Ana María Fernández, Agustín Fernández Paz, poderíamos estar aquí ata mañán nomeando persoas, non? Pero creo que Antía vai dar uns referentes. Sí, aquí está un pouco volcado o traballo dos 6 autores que traballaron, que moitos deles son os que estamos nomeando, e tamén é ver como a poesía podería ser aberta a moitas outras disciplinas, non? Por exemplo, no caso de Estíbaliz Espinosa, que ela traballa moito entre a poesía e a ciencia, no caso de Celso Fernández San Martín, que traballa directamente coa oralidade, non? Eu, que en este caso traballo entre a videopoesía, Doris Tembrás, que traballa dende o graffiti, e o caso de Carlos Negro, que ele fai un traballo tamén directamente dende as aulas, porque ademais de autor é docente, e de Yolanda Castaño, non? Que evidentemente tamén ten unha gran trayectoria visitando centros do país e de fora do país, non? Entón, en cada un desos apartadiños veredes, non? Todos os referentes que de alguna maneira manexamos para ir elaborando pois todo este corpus e toda esta achega da palabra e da poesía pois a estos campos. Bueno, quedannos 3 minutos, 2 minutos. Si queredes facer algunha pregunta? Non. Bueno, de todos xeitos, me parece que seguramente quedarán por aquí un anaquiño, así que podedes atopalas e facer algún comentario con elas. Moitísimas grazas ás dúas por estar aquí. Sabíamos que erades persoas que entrabades nas escolas e que entrabades nas bibliotecas, que coñecedes o traballo de bibliotecas escolares, e a verdade é que demostrástedelo. E moi ben, moi ben. Moitísimas grazas por todas as achegas que fixéstedes. Vuelva a haber dúas.